Pois agora resulta que o Partido Popular nos vai a decir do que podemos falar e do que non, señor Freire. Hombre, só faltaría que non poidéramos vir aquí a decir o que creemos que hai que decir. E ao respecto de que nos enfangamos, quen enfangan son vostedes facendo o que fan, non os que denunciamos o que fan ou que contamos o que fan. Se iso é fango é porque é debido a que hai portas giratorias, a que hai connivencia coas empresas, a que se utilizan fondos públicos para captalos de xeito privativo, etc., etc. Denunciar que se destruiu un disco duro por parte do Partido Popular na sede de Génova non é enfangar por parte de quen o di. Quen enfangue é quen destrúe as probas para a xustiza. Enfangar non é denunciar que se fixo en diñeiro negro a reforma de Génova. Enfangar é facer a reforma de Génova en negro por parte dun partido que goberna no Estado e que despois lle exixe a calquer fillo de veciño que cumpre as súas obrigas de facenda. E enfangar non é denunciar o que vostedes deixaron que pasase ou fixeron na Consellería de Traballo cas axudas de formación na Operación Z. O que era un fango era a trama que facía eso con diñeiro público. Eso sí que enfangar. O que fan vostedes é enfangar. E nós temos que denunciar, e o contamos. Eso non é enfangar. Despois, falou tamén de que falamos aquí de cousas que non teñen que ver cas competencias desta consellería, señor Freire. Hombre, e que acaso van vostedes a facer un plan de loita contra o cambio climático sin un enfoque integral? Ou é que é posible loitar contra o cambio climático nas estreitas competencias desta consellería, señor Freire? No, verdad? Non se pode loitar contra o cambio climático sen falar de mobilidade. Non se pode falar de loita contra o cambio climático sen falar das enerxías renovables e das térmicas. Ou non, señor Freire? Ou é que entón nos quere acotar o campo? Eu creo que sí que é certo que a súa concepción da loita contra o cambio climático é esa. Porque nos creemos que para loitar contra o cambio climático e para reducir a dependencia enerxética hai que facer un proxecto de país coherente. E iso ten que ser un proxecto integral. E ese é o único xeito de poder facelo. Vostedes non, vostedes é como unha asignatura María para vostedes o cambio climático. Por iso a toda agora non fixeron nada. A toda agora non fixeron nada e no primeiro trimestre dis que vai haber un informe a ver que pasa co cambio climático. Despois de 7 anos de goberno. Esa é a preocupación polo cambio climático. Agora que hasta di Obama que hai que descarbonizar a economía, vostedes van a darlle unha capa de maquillaxe ao que non fixeron nestes anos. Mire, en canto a facer de xuices, señora conselleira, nos non facemos de xuices. Mire, é que no caso do Prestige houve unha actuación do Estado español cando estaba gobernado polo Partido Popular nos procedimentos judiciais, e nos o que criticamos é a chapuceira, o chapuceiro proceder do Partido Popular, que foi a presentar unha demanda civil en Estados Unidos e perdeu, que non se presentou no proceso de arbitraxe de Londres e que non aportou a documentación que estaba en Norteamérica, a audiencia provincial, e así nos quedamos como nos quedamos. Eso que eu critico, igual que critico a labor do señor Mariano Rajoy cando foi aquel accidente, eso de unos hilillos de plastilina, e todo a labor eficaz, eficientísima del señor Arsenio Fernández de Mesa, ese que ten unha empregabilidade moi grande, ese sí que ten empregabilidade. Nunca lle faltará traballo ao señor Arsenio Fernández de Mesa a pesar de carecer de moitas cualidades, o principio de Peter. Non escoce nada, señora conselleira, non escoce nada. O que escoce ter un goberno que non responde ás demandas da cidadanía. Vai a revisar os contratos feitos con a empresa estatal Aquaes e firmados por Fernando Ramos de Armas, que acaba de dimitir como número 3 de Soraya de Santa María. E non había sentencia judicial, señora conselleira. Vai rematando, por favor. E dimitiu, eh? E dimitiu. E ese señor asinou aquí convenios. Van a revisar como anunciou a ministra Tejerina, noutro caso aillado de corrupción no Partido Popular. E, por último, na lei do solo, se non hai improvisación,
No sé proceder, ¿cómo é posible que vostedes presentaran a modificación do artigo 144 fora do prazo das enmendas? Si eso non é improvisación, que é, señora conselleira? ¿Cómo é posible que a Alternativa Galega de Esquerda bloquee? E vostede me pide que admitamos a trámite esa enmenda cando nos temos o dereito de consensuar antes con vostede un trámite. E que problema hai? Vostede dixo, están dispostos a falar de participación pública, están dispostos a falar de trámite ambiental. ¿Qué problema hay, señora conselleira? Si estamos de acuerdo, fagámoslo. Fagámoslo, ponámonos a falar y proponamos una solución consensuada. Muchas gracias. Gracias, señor Sánchez.